O PP de Boiro denuncia o impago do Concello aos deportistas federados. Aseguran que, malia anunciar hai máis de 9 meses estas achegas económicas, aínda non se realizou o pago de ningunha delas. En maio do 2024, o Concello de Boiro anunciaba unha liña de axudas de 72.800 euros para os deportistas federados do municipio, co obxectivo de financiar gastos correntes como material, desplazamentos ou servizos médicos. Preténdese con eles apoiar este colectivo boirense. Agora, dende o Partido Popular da Vila denuncian o impago destas axudas, un orzamento que máis de 9 meses despois non se pagou aínda, segundo o voceiro popular. Hoy, 14 de marzo de 2025, más de 9 meses después de esa convocatoria, esos deportistas siguen sin cobrar las ayudas. El alcalde Martiño, su concejal de deportes, pierden el oremus por hacerse una foto con nuestros deportistas cuando alcanzan sus éxitos. Ese día se llenan la boca de promesas de apoyo al deporte local y el esfuerzo que hacen para dedicarle unas limosnas de los presupuestos del ayuntamiento. Pide así o portavoz do PP que se arroupe estes deportistas tanto nos bons momentos como nos malos, polo que esixe este amparo por parte do Executivo Municipal. Apunta ademais o impago polo momento do 30% das axudas nominativas ás entidades deportivas de Boiro. Los deportistas boirenses merecen un ayuntamiento que los arrope no solo durante sus éxitos y la foto de rigor, sino durante la dura travesía para alcanzar esos éxitos, ayudando a sufragar los muchos gastos que tienen que afrontar. Hoy no han cobrado, más de 9 meses después de anunciar el señor concejal de Deportes las subvenciones a deportistas federados. Pero si esto fuera poco, están pendientes de cobro también el 30% de las subvenciones nominativas. Muchos clubs nos trasladan esta situación, pero siguen con el miedo a represalias y por eso no denuncian públicamente esta falta de abono de las subvenciones prometidas. Esto es el resultado de tener al frente del Concello a un tirano socialista. Estas axudas que denuncia García Dieguez corresponden ao exercicio do 2023, algo que para o Popular non concorda coa adxudicación da vindeira liña de axudas correspondente ao 2025. Se convocan en mayo, o sea, ya no se convocan a principios del año 2024, se convocan a mediados del año 2024, y a día de hoy, cuando están a punto, en teoría, de salir las del año 2025 correspondientes al ejercicio 2024, aún no han cobrado. Pero el señor Marcos Fajardo, que lo tenemos, esta es una foto de él en un periódico, bueno, esta es la digital, evidentemente, ¿no?, en un periódico de tirada regional, muy fachendoso, sale él presumiendo con un cartel, ahí sí que gastamos el dinero, ¿eh?, en el cartelito diciendo que hay subvenciones. Pero lo importante de las subvenciones no es anunciarlas, es pagarle en tiempo y forma a los deportistas. Acusa así ao goberno boirense de falta de transparencia. Pon como exemplo as denuncias dos socialistas en Rianxo criticando a suposta opacidade do seu concello. El gobierno de terror del señor Martiño llega hasta que la transparencia esa que exige el Partido Socialista en Rianxo al gobierno de Rianxo no se aplique donde ellos gobiernan, ¿no? Es más, se persiga claramente a los trabajadores cuando se les pide algún tipo de información. La transparencia se la exigen a los demás. ¿Vale? Cuando yo gobernaba, y ya lo digo así abiertamente, cuando yo gobernaba se iba por el Concello y se podía mirar de todo. Unhas acusacións non entendidas dende o Concello de Boiro. O titular da área de deportes asegura que o 30% das axudas nominativas ás entidades deportivas non se abonou ou non ter rematado aínda o prazo de xustificación dos clubes. Clubes, en Boiro actualmente hai paz social total en ese sentido. É dicir, nós o que decidimos foi, desde a nosa Concellería de Deportes, foi pagar as subvencións do 2024, que nos parecía non, é o máis grosso das axudas, das subvencións deportivas, que estamos falando dunha cuantía de 230.000 euros, dos cales prepagables foron o 70% que xa cobraron os clubes, e agora o 30% que ainda estamos en plazo, porque teñen que xustificar hasta o 31 de marzo. Entonces estamos esperando a que xustifiquen esas cantidades, ese 30% restante, para poder cobrar a totalidade da subvención. En canto ás axudas aos deportistas, o goberno boirense agarda engadilas o antes posible ao remanente e poder axudicalas aos solicitantes. Están terminando a liquidación desa intervención para poder facer frente tamén a ese pago e incorporalo ao remanente, igual que as bolsas a deportistas, é dicir, as becas a deportistas, que estamos falando dunha cuantía de 9.000 euros, e as outras de concurrencia de 60.000. Repito, como todo xunto non se podía pagar, decidimos facelo o máis grosso das subvencións, que eran eses 230.000 euros, que xa cobraron o 70%, nun convenio firmado polas entidades deportivas a máis por o Concello, cobraron ese 70 e ora o 30% restante hasta o 31 de marzo teñen tempo aínda a xustificar. Estamos esperando a rematar ese prazo para poder pagarlle xa ese 30% restante. Fajardo desminte así as queixas dos clubes e o suposto medo a represalias, como apuntaban dende o Partido Popular de Boiro. Non, nos traballamos día a día cos clubes e non podemos estar facendo caso destas. Sí que vin algo hoxe por a mañán, bueno, pois de algún partido que nin siquiera está na corporación, incluso, bueno, lle contestaba un miembro do club que, bueno, que invitaba a ir este fin de semana ao voleibol en vez de estar pois facendo ese tipo de declaracións, non? É dicir, metendo pois cousas que non veñen a conto, non? Nos estamos, repito, traballando, aumentamos as subvencións nun 30% con respecto ao anterior goberno, un 30% das axudas en general aos clubes, estamos traballando na mellora de instalacións deportivas, non podemos perder o tempo con estas cousas.